Bo día a todas e todos. O 25 de xullo é un día, non pode ser de outro xeito, de moito orgullo para todas as persoas galegas, porque celebramos o Día de Galicia. E unha vez máis, neste día, quero rendervos unha homenaxe a todas e todos vós, os galegos e galegas do exterior, porque sodes vos os que levades a nosa cultura, a nosa lingua e as nosas tradicións máis alá das nosas fronteiras. Grazas ao voso traballo, Galicia está forte en cada recuncho do mundo onde hai un galego ou unha galega. Sodes a nosa inspiración e coa vosa entrega demostrades cada día que Galicia está forte en moitos lugares no mundo, grazas a ese espírito galego que é forte, traballador e perseverante. Un espírito que caracterizou as xeracións que construíron e que construídes o futuro lonxe da terra e que facedes forte a Galicia. Por iso, vos temos moi presentes e atendemos ese compromiso que temos con vos con apoio para reforzar os lazos que nos unen e para que sigades mantendo viva a identidade galega. Eu precisamente volverei a celebrar este Día de Galicia con vos na viaxe que vamos a iniciar próximamente a Chile e Argentina. Porque os galegos somos unha gran parroquia, con xente de aquí e xente de acolá, porque estamos unidos por esa identidade común que nos caracteriza. E isto é grazas a vos. Grazas por manter viva a nosa esencia. Grazas por ser os nosos embaixadores. Grazas por levar Galicia no corazón. E lembrade que, onde queira que esteades, Galicia está sempre convosco. Feliz Día de Galicia.